Os cursos de recuperación de puntos do carné realízanse unha vez ao mes en Ribeira. As autoescolas promoven estas formacións ás fins de semana para que os condutores poidan asistir. Hai moitos condutores que nunca perderon un punto do carné de conducir, polo que contan con 15, tope máximo. Sen embargo, hai algúns que viron como o seu número se reducía ao cometer algunha infracción ao volante. Para recuperalos é preciso acudir a uns cursos específicos e hai dúas modalidades. Os cursos de recuperación parcial, que recuperas 4 puntos, e son 20 horas, e os cursos de recuperación total ou reeducación vial, que son 20 horas e son 3 días, perdona. Bueno, estes cursos nos estamos facendo cunha frecuencia mensual, é dicir, unha vez ao mes, máis ou menos, facemos un curso de recuperación parcial e unha vez ao mes facemos un curso de reeducación vial ou curso total de puntos. Vale. Os de curso de reeducación vial últimamente estamos coincidindo de total en fin de semana, viernes, sábado e domingo, para facilitar a xente que poda facer. O curso de recuperación parcial non ten ningún exame, recupéranse os 4 puntos coa asistencia. Claro, obviamente para quen lle queda que lle falten puntos, pois é moi recomendable que veñan a facer o curso. No curso de puntos, claro, hai unhas que teñen examen e outros que non teñen examen. Os que teñen examen teñen que prepararse para un examen que se produce en tráfico, en Santiago. Vale, son aqueles todos que quedaron a 0 puntos co carné, teñen que facer, unha vez que fagan o curso, teñen que ir a un examen a tráfico a Santiago. E sinala que para aprobalo sí que é preciso estudar. Que veñen por reeducación vial son aqueles que cometeron un delito, que tamén teñen que facer o curso de reeducación vial, pois non teñen examen. Non teñen examen e, obviamente, simplemente se ir a asistir. O curso de reeducación vial ten que facelo unha persoa que perdeu o carné por cometer un delito ao volante, como dar positivo por máis de 0,60 miligramos en alcoholemia. Se das positivo por un delito, vas ante o xuíz, e o xuíz, pois, a parte da condena da suspensión do carné, pois, obligache a facer o curso. Vale? Ese curso que fan estas persoas que van por delito non teñen examen. Pero os que quedan a 0 puntos, por que perder os puntos, sí que teñen examen. Esta infracción non quita puntos, senón que implica a retirada inmediata do carné ou cumprir un delito contra a seguridade viaria. Por delito non che poden julgar por sanción administrativa e por delito, só che poden julgar por delito. Se é menos de 0,60 hasta 0,40 son 6 puntos, de 0,40 hasta 0,25 son 4 puntos de retirada.